Están duros. Nós temos que ser firmes. Nada, nada disto é fácil. Nunca foi doado. E o sabedes todos porque colliches 40.000 folgas e palmaches un montón de cartos para conseguir os mínimos dereitos, joder. E iso agora non se pode perder. Animarvos, continuar na loita, continuar nas rúas e animar ao resto da xente a que participe. Para que estamos aquí e vamos a seguir estando para negociar sempre cando seamos chamados. E toca a eles, é que fagan a chamada. Nos fixemos o que tiñamos que facer. A loita continúa. Mañán máis a mesma medicina. Estamos hoxe aquí en Cortizo porque esta é unha empresa que ten sobre 1.000 traballadores e pertenece ao grupo de ao grupo Cortizo, onde está englobada tamén esta que vimos agora dali, na cual está cerrada a Cala e Canto, non deixan poder falar cos traballadores. Os traballadores están encerrados dentro das propias naves, teñen vigilancia por todos os lados, non lle deixan acceder cos coches ás súas instalacións de traballo, teñen que deixar no medio de padrón, nos están vigilando continuamente para que non podamos informar aos traballadores. Hai moitos traballadores que queren ir á folga, nos están chamando continuamente, non nos deixan ir os encargados. Teñen cámaras colgadas ao pescozo para gravar a todo o mundo, para saber que son os que participan nesta propia folga.